Bueno, empezamos esta convocatoria de sesión ordinaria do pleno do Concello correspondente ao día 25 de abril de 2019. Ainda que alguén decía aquí que era o último pleno, recordo que hai un pleno o domingo xa. Bueno, ordinario, sí. Pero digo, recordo, como decía, porque temos que vir. Entón, o primeiro punto do orden do día, bueno, primeiro dar as boas tardes a todos e a todos. Agradecer tamén pola parte do Grupo Socialista o cambio de hora, empezar un pouco antes por os motivos que vos expliquei a todos. Eso tamén é de agradecer porque denota que sempre houve, por parte de todos os grupos, sempre houve determinamento nese tipo de cuestións e, por tanto, o noso agradecimento. Dar a boa tarde, como digo, a todos e a todas, e as persoas que nos siguen a través da web. E empezar con un primeiro punto que é a aprobación social do borrador das actas das últimas sesións celebradas, que foi o día 28 de marzo de 2019 en sesión ordinaria. Non sei se alguén ten algo que decir ou alguna cousa que vexa que está mal ou que xa se pode decir. Entendo que non. Entón entendo que queda aprobada tamén por unanimidade. O segundo punto é a dación de conta da resolución da alcaldía segundo o expediente que se acha na sesión. E o terceiro punto é a moción de reveiro común para a creación de solo industrial no polígono industrial de Navalal. Tenía o señor secretario os acordos e pasamos a Comisión Especial de Contas e Informativa de Facenda na súa sesión ordinaria da data 15 de abril de 2019 adoptou o seguinte dictamen: que desde o Concello de Ribadavia e Xunta se fan as xestións pertinentes para que se liberen as parcelas de suelo industrial bloqueadas e se fagan cumprir as obrigas dos propietarios das parcelas que non edificaron. Que se establece un diálogo institucional entre a Xunta e o Concello de Ribadavia para desbloquear o parque empresarial e poñer a disposición de maneira urgente suelo industrial suficiente para a instalación ou ampliación de empresas activas. Se irá trasladar a Xunta de Galicia a Provincia Autonómica se esconde esta ordinaria. Así mesmo, se le demanda a Xunta de Galicia a ampliación da fase de un polígono empresarial para a creación de máis suelo industrial. Sometida a votación a proposta do Consello Xunta do Estado, votos a favor, PSOE, PP, Reunión Común, reservarse por o pleno, compromiso por Galicia, voto nacionalista da Galicia. Fica determinado de xeito a favor. Brais. Gracias, boa tarde a todos e a todas neste derradeiro pleno da legislatura, derradeiro ordinario, cando menos, e bueno, que además o traballo do día que hai vai ser un pleno breve. Reunión Común, como derradeiro pleno, quiso centrar a atención no que nós consideramos a principal problemática social e socioeconómica da Ribadavia, que é a falta de emprego e a falta de mecanismos e de medios para fomentar e evitar esa falta de emprego. Fomentar que esa xente empresas que den traballo para os nosos veciños e veciñas en este municipio que ainda se chama Ribadavia. Nos, que a sociedade que traemos, os tres se aprobaron, ademais tamén o temos levado ao Parlamento e neste pleno sempre se aprobou e a realidade é que en 4 anos non se mellorou a situación que só dispoñible no noso polígono. Por lo tanto, nos entendemos que isto urxe xa iniciar os contactos, iniciar as xestións pertinentes e como poñemos nos acordos entendemos que evidentemente é unha corresponsabilidade de Concello de Ribadavia e de Xunta de Galicia. Entendemos que independentemente das fotos, das notas de prensa que uns e outros poidan facer, a responsabilidade obriganos a poñer sobre a mesa unha solución desde o noso punto de vista inmediata e urgente. E ademais falamos, moito facíamos con anterioridade neste pleno, fai justamente un ano, falamos de
solo hai que liberalo. Se há a mala intención de adquirir no seu día, o certo é que o ben común e o ben xeral está por riba das súas boas intencións, non? Ao mesmo tempo, é un contrato administrativo, unha concesión que evidentemente lle dá marxe á administración para recuperar ese solo. E ademais, o sustancial tamén é a execución da terceira fase. Nos entendemos, e aquí o explicamos desta maneira, que este diálogo institucional que non se deu nestes 4 anos se dea diálogo institucional para aumentar e poñer a andar a terceira fase. Ben, non deixo, creo que pouco máis hai que explicar despois de 4 anos, do último ano con esta mesma moción, agardamos, ademais da súa aprobación, que se execute e se cumpra por ben común e, sobre todo, para que a xente non tenga que mirar para poder trabalhar neste concello chamado Lisboa. Sin máis, moitas gracias. Manuel? Moi ben, boas tardes a todos todas, que nos siguen tamén por os medios audiovisuais. Bueno, nós, en principio, vamos a votar a favor, porque creo que sea mellorar a calidade e a cantidad de empleo. É evidente de que si se ponen as bases para que se ocurra, é importante. Entendo que a terceira fase debe estar organizada, que máis ten que ver nesto de Asunto de Galicia. Bueno, pouco máis hai que decir. Eu creo que é máis unha decisión política que non unha falta de interés por parte deste Consello. Pero parece nos boa iniciativa. Como dixen ao principio da intervención, vamos a votar por favor. Moi ben. Pepe? Ben, gracias. Como se comentou anteriormente, isto é unha cuestión que xa deu en diferentes ocasións ao pleno. En todas as ocasións foi aprobada polo noso grupo e creo que por unanimidade, e isto evidentemente non vai a ser unha excepción, por lo tanto, o noso voto tamén vai a ser favorable. Ben, nós xa manifestamos na propia Comisión Informativa o noso voto favorable á propia moción. Parecenos que é unha moción, pois, cando menos interesante, eu penso que é necesaria para o polígono industrial de Ribadavia. Nós estamos de acordo co que expuxeron aquí os diferentes grupos, o que si dicirlle a Brais que realmente o diálogo institucional sempre existiu, sempre houve diálogo. Que fallou aquí para a construción da terceira fase foi intención institucional. O diálogo existía e os técnicos hasta eles mesmos reconocían que evidentemente que Ribadavia necesitaba e necesita esa construción desa terceira fase, non? Como ben dixo Manuel, é unha cuestión de intencionalidade política, porque o CHAN está a disposición da propia Xunta de Galicia, neste caso no Instituto Galego de Vendesol, por lo tanto é unha cuestión de contemplar unha partida orzamentaria para adxudicar a terceira fase. Por lo tanto, nós entendemos que seguramente na seguinte legislatura se execute, porque a parte é necesaria. Por lo tanto, o noso voto vai ser favorable á proposición. O seu turno, queredes? Vale. Pois entendo que terá o Como autora da moción, un par de matices, se se pode. Moi breve. Eu non sei se é decisión política, como algún grupo expresou, ou se faltou intención política, institucional, non o sei. Eu o que sí creo, a mejor teño moi ben a frase que o portavoz do goberno acabas de decir, non? Seguramente se execute na vindeira legislatura porque fai falta. Desde o noso punto de vista, nestes 4 anos xa facía falta. Non sei que vai a cambiar na vindeira legislatura para que se faga esa afirmación, non sei. Eu deduzco que se seguimos así non vai a cambiar nada. E deduzco e eu defendo que a vontade institucional sempre é bidireccional. Sempre vai en dúas direccións, desde o meu punto de vista. Hai cousas que hai que demostrarlas e hai outras que hai que facer. Normalmente, un bo goberno fai as dúas. Fainas e demóstrase. Demóstrase que houve
diálogo, que hubo intención, que hubo vocación, que hubo contundencia a hora de conseguir determinados objetivos. E eu, francamente, e digo con toda a modestia, non vin esa actitude nestes anos. Vin esa actitude en outros anos. Ademais, con un actor política idéntico ou moi semellante. Vin esa vocación e vin esa forza, esa enerxía e esa contundencia. Estes casos non a vi. En anos pasados se conseguiu, en legislatura pasada se conseguiron objetivos para ese polígono, e nesta, eu non sei se é achacable justamente a esa falta de contundencia que eu vivín, e que eu creo que moitos vecinos e vecinas viven, ou se debe ao que ti dis, intención política institucional, ou decisión política. Pero esta decisión política, se este é o factor fundamental, en outros anos neste polígono se teñen feito cousas. A isto me refiro. Por non falar de que con esta mesma administración aquí chegaron axudas e subvencións para a mellora do polígono. Entón, se chegan melloras e subvencións para que, por certo, a empresa de sempre para as obras e reforme certas cuestións do polígono industrial, ben, eu entendo que o lógico é que tamén houbera esa solicitud, se houbera ese traballo previo de liberar soles para a terceira fase, por coherencia, digo, na lógica, evidentemente, o que estou expresando. O lógico sería que certas cousas e melloras de dotar, máis solo industrial a Ribadavia, fóramos. Pero, bueno, este era o matiz que quería facer, fundamentalmente, tamén agradecer o respaldo unha vez máis a esta moción e agardando, evidentemente, polo ben, non de Río en Común, sino polo ben da nosa veciñanza, de xente, de amigos, de seres queridos de todos nós, incluso a grupos familiares e xente que apreciamos, ao fin e ao cabo, veciños de todos os ciudadanos que se beneficien de que chegue postos de traballo na Ribadavia e, ao final, todo o colectivo ganamos porque aquí se poderá quedar a vivir a xente que nos estimamos. Sin máis non cabe. Pois brevemente tamén, o que ten que decir este grupo, porque vamos a votar, é que a súa frase ten unha explicación moi sincera. Está dicindo que vai a ser posible porque precisamente nesta legislatura que hai unha das premisas que nese diálogo institucional, que non é o diálogo non é só impoñer, o diálogo é precisamente dialogar. Nese diálogo institucional é quen nos este escoitando que poida pensar que un alcalde e un grupo de goberno non volca todas as súas enerxías en traer empresas e traer emprego ao seu concello, creo que estaría totalmente errado. Porque, como dice vostede, o mesmo concelleiro que levaba esa materia é o mesmo que sigue estando aquí hasta o día de hoxe. Por tanto, eu, ademais, teño que agradecer o traballo porque nesta legislatura eso que vostede estaba achacando o grupo de goberno, porque entendes así, home, houve que facer moitos replantexamentos. En ese diálogo houve que facer moitas cousas. Por exemplo, recolocar unha empresa que estaba baleira, como era Monte Calamoe, que quedou baleira, que hoxe ten actividade, moita actividade comercial, vai a ter moitas máis. Por tanto, eso foi un dos primeiros acordos que fixo esta legislatura este grupo de goberno. A empresa, que alguén non lle gustará que se fale, pasou de ter 60 traballadores a 140 traballadores como ten hoxe. Eu creo que eso tamén é un impulso que non é deste grupo de goberno, como dice vostede, evidentemente é un traballo colectivo. E supoño que a empresa, cando ten boas relacións co Concello e tiene unha serie de cuestións, pois tamén será por algo. E ese diálogo existiu. Esa ampliación que vai haber é fruto dese diálogo, porque evidentemente a premisa de que non haxa unha sola parcela, porque lle recordo tamén que aparte de recolocar esa, houve a construción de dúas naves máis en dúas parcelas que quedaron baleiras, e que tamén son postos de traballo. Por tanto, impulso tamén, tamén lle podo asegurar que só hai que ir. Eu creo que a veces eu entendo o xogo político,
Pero o que temos que ser conscientes é que tamén hai que ir, a veces, por o propio polígono industrial de Ribadavia para ver a actividade que hoxe día se genera ali. Eu lle aseguro que hai unha actividade que non había nin fai 4, nin fai 5, nin fai 6, cando a crisis nos golpeou duramente. E lle aseguro que é moita máis que neses anos atrás. E lle dice alguén que, como vostede dice, tamén estaba aquí na anterior legislatura. E lle aseguro que era moitísima menos actividade de que hai hoxe. E ainda estamos a tempo nesta legislatura, se quere invito a un día a ir ali e ver a cantidade de movimento que hai unha mañá no polígono. Esta semana foi moi veces, non é o caso de vostede, seguramente non. Eu creo que vou bastante a menudo, ainda que non o publicite. Eu digolle que hai moita actividade comercial, hai moita actividade de movimento, e iso é unha realidade que nadie pode discutir, que ten que haber moita máis, por suposto. Que vostede quere iso, imagínese de eu. Entende? Entón, eu creo que neste tema o que volvo a decir, o diálogo ten que ser diálogo. É por iso que alguén decía que vai ser inevitable facelas, porque te aseguro que hai diálogo e non lle pode decir máis noutro aspecto da Xunta de Galicia para intentar desbloquear unha situación que non é culpa de ninguén aí, sino simplemente da normativa, con outra parcela que sí está ocupada e sí está xa construída. E aseguro que hai toda a intencionalidade por parte dunha empresa, por parte de todas as administracións. Pero hai uns problemas administrativos que non poden a mellor resolver legalmente ninguna administración ni outra hasta que se dé, porque son leyes estatais, ni siquiera son leyes autonómicas. Por iso lle digo que a vontade é todo, e que a vai haber, e que se vai a resolver esa situación, tamén de seguro que sí. E cando se resolva, pois terán que facer esa terceira fase por necesidade, porque vai haber esa necesidade. E esa necesidade é o que lle falaba todavía. Se esta empresa da que falamos e outras máis siguen crecendo, que hai a necesidade das parcelas, que van a poder construir. E vai ser así, e iso vai pasar con este grupo de goberno se sigue, con outro sin entra, ou incluso con vostede. Fíxese o que lle digo. Que dice que as cousas son tan fáciles, pero xa verá como non son. Non, é así a cuestión. Pode decir, como sempre, que non hai vontade. Hai toda a vontade do mundo e lle podo asegurar que a houbo é moi importante. Pero, bueno, sen máis, para nós o máis importante é que se siga avanzando, que se siga construindo, ainda que sea na parcela que teña, que se siga construindo novas instalacións e que siga mercando o empleo. E o Gallán chegamos a ter, en vez de 240, como pode haber hoxe, 500 ou 600, claro que sí. En outros sectores tamén, porque non só o industrial, hai moitos que creo que hai que potenciar. Eu penso que este Concello ten outras cousas tamén moi importantes a hora de dar traballo e non solamente industrialmente. Eu creo que hai máis potencialidades que hai que facer e hai que seguir favorecendo. Pero, bueno, cada un ten a súa percepción e a súa forma de vendela. En todo caso, volvo a decir, nós aprobamos a moción tamén, porque entendemos que está ben, entendemos que todo o que se pode facer, pois xa lle corresponderá a quen menos. Entendo que queda aprobada por unanimidade, non? Ben, pasamos ao cuarto punto, que é a moción do Partido Popular solicitando a inclusión do Concello de Ribadavia no programa de Concellos Emprendedores promovido pola Xunta de Galicia. Que lea o señor secretario do Xapón. A Comisión Especial de Contas e Información da Facenda, na súa sesión ordinaria data 15 de abril de 2019, adoptou o seguinte: moción do Grupo Municipal do Partido Popular de Ribadavia solicitando a inclusión do Concello de Ribadavia no programa de Concellos Emprendedores promovido pola Xunta de Galicia. Instar ao Goberno Municipal a iniciar de feito de proxecto todos os trámites necesarios para que Ribadavia poda formar parte da rede de Concellos Emprendedores da Xunta de Galicia. Sometido a votación a proposta, obtense sen presentado. Votos a prós, PSOE, PP e Compromiso por a Vida. Abstentos de Obeiro Común e Bloque Nacionalista Galego. Fica determinada, sí, por favor. Ben, gracias. Pois isto, bueno, como imagino que todos sabemos, existe un programa por parte da Xunta de Galicia, concretamente da Consellería de Industria, que é o programa de Concellos Emprendedores, foi todo un convenio asinado entre a Administración Autonómica e a FEGAM, que o que pretende é facilitar ou priorizar a implantación
falamos antes, implantación de empresas, impulsar proxectos de novos comercios, emprendedores e demais en concellos que están acollidos a este programa. En que consiste o feito de apoiarse a este programa? Pois que o Concello, por unha parte, ten que adoptar unha serie de medidas que van encaminhadas a reducción fiscal para proxectos de emprendemento, supresión de tasas, celeridade nas licencias urbanísticas e outra serie de medidas que de algún xeito facilitan os promotores de iniciativas empresariais que se implanten estas no Concello e como contrapartida o goberno autonómico que fai en axudas de concorrencia competitiva precisamente para a implantación de novas empresas, para fomento do comercio, para emprendemento e demais, pois se lle dá unha prioridade aos concellos que están dentro deste programa, chegando incluso en algunhas axudas a supoñer o feito de estar dentro do programa ou dentro da rede de concellos emprendedores un 20% do baremo total que se pode, que se valora, digamos, nestas liñas de axuda, non? Entón, nese sentido, parecenos unha medida interesante que entendemos que o Concello se debería acoller porque é unha ferramenta máis para intentar, se todos somos conscientes, como dicíamos antes, de que un dos problemas fundamentais, unha das necesidades prioritarias neste Concello e moitos outros da provincia e de Galicia é a xeración de emprego, pois estos son ferramentas que posúe o goberno autonómico para precisamente facilitar a creación de proxectos de emprendemento e, por expresión, evidentemente, a xeración de emprego. Entón, nese sentido, pois, o que pedimos na moción é precisamente que o Concello de Ribadavia se apoia a este programa, é dicir, que adopte as medidas que permiten apoiarse a este programa para que posteriormente, unha vez declarado Concello emprendedor, pois se poida acoller os beneficios que esta figura lle pode aportar, non? Xa digo, consideramos que é unha cuestión que non debería ter non ten, de feito, é unha cuestión objetiva, non ten demasiada complexidade, só hai que cumplir esas condicións de establecer bonificacións ata o 95% no IBI, IAE e ICIO para proxectos que sexan nova implantación de empresas ou ampliación das existentes, supresión de tasas por prestación de servicios urbanísticos, agilización de licencias e a posibilidade tamén de incorporación do dereito de superficie para acceder a solo empresarial. Neste sentido, pois, nós entendemos que estes son todo medidas que pode adoptar o Concello e que lle poden permitir, por lo tanto, incorporarse a esta rede. Hai a día de hoxe xa 55 concellos na provincia de Ourense que están acollidos a esta rede de concellos emprendedores. No total de Galicia deben estar rondando os 200 os concellos que están dentro da rede e nós, entendemos que si partimos da premisa de que pertencer a esta rede te dá unha serie de puntos para concursos de concorrencia competitiva que Ribadavia non ten, de non pertencer, estamos competindo en inferioridade de condicións con estes outros concellos que si están acollidos a rede. Por lo tanto, a nosa proposta é que se inicien xa os trámites para integrar unha rede de concellos emprendedores. Ronald. Eu, como xa anunciei nas comisións informativas e teño coñecemento dese convenio existente entre a Consello de Industria e a FEGAR, pois todo que sea priorizar a xeración de emprego, como non podía ser de outra maneira, sempre vamos a votar a favor de lo que está super explicitada esa moción e o noso voto é favorable, nada máis. Dais. Ben, o noso grupo vai a votar a favor. O que pasa que quero fazer un par de puntualizacións. Primeiro, as medidas que aparecen na exposición de motivos non as pode facer xa o Concello, as pode facer xa antes, as pode facer para que o Concello non preciso entrar neste programa de concellos emprendedores. É unha vontade municipal. Le pode parecer ben, fundamentalmente, non nas porcentaxes, pero sí nas medidas de bonificación. De feito, recordo que o noso grupo falou de certas bonificacións en outros impostos. A maiores, o único beneficio real é o baremo, eu descoñezo técnicamente cantas subvencións perdeu o Concello de Ribadavia por este baremo, pero, insisto, todo suma e toda a proposta que veña a este pleno positivo, o noso grupo vai a votar a favor, ainda que, do noso punto de vista, creo que faría falta un programa e un proxecto moito máis ambicioso que estas pequenas
interesante, cando menos. A verdade é que, efectivamente, o Concello xa podía ter, efectivamente, tena, o Parque Empresarial tena, en algún orzamento tamén se fixo, tamén se ampliou ao que é a zona do casco histórico e tal, pero, bueno, eu entendo que esta medida que se trae aquí o Partido Popular pois é unha medida máis arreglada a nivel institucional da propia comunidade autónoma e incluso pois o que apuntaba o portavoz do Partido Popular que en moitas concursos de concurrencia e competición pois tes este 20% extra que eu penso que é interesante porque moitas veces este 20% se permitirá estar dentro ou estar fora. Por lo tanto, nos manifestamos a nosa voidade e, por lo tanto, a ratificamos aquí. Sí, bueno, para pechar, simplemente sinalar y matizar una cuestión. Evidentemente, se decía que se pueden adoptar estas medidas sin necesidad de apoyarse al programa. Sí, evidentemente, nosotros el programa es un incentivo precisamente para la variante de medidas que redunden la posibilidad de implantación de empresas en nuestro territorio. Porque hay una cuestión, evidentemente se comentaba antes por parte del Gobierno Común que no había constancia de cartas ayudas perder la Consello de Rivadavia por apoyo a esto. Pues entendo que ninguna, porque fundamentalmente estas ayudas a emprendimientos son particulares, non a administracións públicas. Unha parte importante son as particulares que queren levar a cabo un proxecto empresarial e se o levan dentro dun territorio que está declarado Concello Emprendedor, entonces teñen unha posibilidade. Non, hai as dúas, hai unha parte de axuda pública e hai unha parte tamén para proxectos que se desenvolven en concellos emprendedores. Entonces, unha cuestión que, digamos, o feito desta figura do Concello Emprendedor o que permite dar posibilidades a todos aqueles que queren, de algún xeito, levar a cabo un proxecto empresarial en este tipo de concellos adheridos a esta rede e contan con ese 20% tamén, xa digo, non son subvencións que pode solicitar a propia administración pública para acondicionamento de solo ou para acondicionamento de infraestructuras relacionadas con proxectos empresariais, sino para iniciativa privada de implantación ou ampliación, por exemplo, unha empresa que quere ampliar a súa nave, pois pode apoiarse a este tipo de, ou ten este baremo a maiores do 20% por pertencer ou estar levando a cabo a súa actividade nun concello emprendedor. A ver, porque deste tema tamén son coñecedora, pero se dicía que non se explicou mal. Decía Javier, falaba dun 20%, sin ánimo de polemizar. Isto se implantou fai máis ou menos un ano, case a final de ano, de unha maneira un pouco a prisa e correndo. En algúns concellos, pois, había que levar esa serie de acordos das que fala o portavoz do PP, pois había que contemplar non os acordos en sí mesmos, pero si a intencionalidade de aplicados. Claro, hai algúns acordos que nós entendemos, e o estaba dicindo a Javier, por exemplo, si que preguntaba o portavoz do Gobierno Común, hai cousas que non se perden por unha razón, porque as que ganas por un lado as perdes por outro. Explico. As bonificacións que poda ter Sestur con respecto ao parque empresarial, esas bonificacións que despois pode ter de ventaxa estar neste programa de concellos emprendedores non serías para participar deles. Quero dicir, unha cousa queda un pouco comprometida ca outra. O que si ten que facer prácticamente é que o concello sea o que poña todo da súa parte. E iso é unha discusión que só hai que ver o mapa dos concellos que están adheridos, creo que tuveron no propio seno da FEGAN, e que nós tamén tuvemos, porque había cousas que non quedaban claras. Deses 20 puntos que se fala, sí que son para incluso, como decía, subvencións de concurrencia competitiva. Incluso subvencións, pois, como o plan que se está facendo a Portugal ou cousas semellantes. Por iso hai concellos que ao mellor teñen un traballador máis ou dous traballadores máis que o que non está. E iso é o que inicialmente nace. Igual para os obradoiros de emprego, igual para calquer tipo de actividade que generara emprego. Cal é a contradición? É para min cal era para min solo non, sino para moitos alcaldes, cal era unha das cuestións que se poñían en cuestión, nunca mellor dito. É que, por un lado, a Xunta nos dixo, e recordades todos, nos decía, e siguen vindo nas bases, o vedes, por exemplo, cada vez que pedimos aquí un obradoiro de emprego,
Nós tivemos 2 obradoiros de emprego nesta legislatura, que non está nada mal. Por qué? Porque fomos agrupados como concello. E isto, sin que nós non estemos de acordo en que nos teñamos ahora que adherir, pero isto é justamente o contrario. É decir que o concello que vai por libre e que se está adherido ten ventaxas sobre os outros. É un pouco unha contradicción, non sei se me estou explicando ben. Por un lado se estaba dicindo que teníamos que xuntarnos os concellos e por outro estamos facendo un programa para que os concellos individualmente fagamos outra cosa. Bueno, eu entendo que aí é un erro de matización. Habrá que ver como sigue o tema e nós vamos a votar a favor porque, volvo a decir, calquera que este aquí supoño que se ten esas ventaxes pois as querrá levar a cabo. Pero sempre cambia non se xa unha desventaxa de outra cousa. Porque claro, se un obradoiro de emprego suma 20 puntos por estar en isto, pero suma 30 por ser con outros 2 concellos, con cal das ideas nos quedamos? Esa é a miña dúbida que alguén me terá que explicar e eu, dende logo, non son quen de respostala porque ainda non a teño clara, vale? Pero bueno, creo que habrá que, antes de aderirse, pues, preguntarlo ben, saberlo e ver se esas dúbidas siguen estando aí. Por lo tanto, nós entendemos que tamén vamos a aprobar con unanimidade e que estamos de acordo con cada cosa. Pasamos ao quinto punto, que é a moción de urgencia. Non sei se alguén incluso unha moción de urgencia, entendo que hai unha moción do grupo de Rebelión Común. Non unha moción. É un escrito pedindo... Vale. Sí. Vale. Vou recordar ahora como robo, Vale. Bueno, eu non teño ningún inconveniente en que o portavoz de Rebelión Común explique cal é ese... No propio rogo, ou que lea o secretario, e se se quer explicar, que digo que lea ou... Vamos, que se quere presentar como moción... No, digo que podemos presentar despois para darle máis contido, se estamos todos de acordo, como unha cousa institucional. Con máis lógica. Entón, que lea os acordos o señor secretario, despois cada un que explique a súa posición do tema de honrar a la vecina Carmen. Como neste ano 2019 cúmplese o centenario do nacemento da pintora e veciña de Ribadavia Carmen Pérez Neus, proponse que desde o Concello se inicie e organice unha homenaxe a exposición da pintora ribadaliense coincidindo co centenario do seu nacemento. Que desde o Concello se consensúe de acordo coa familia de dito acto se así se estima por a súa parte. Bueno, explique o autor o que fixa a proposta, neste caso do Rebelión Común. O noso grupo, igual que supoño moitos e moitas o algúns que estamos aquí, nos dimos conta, sobre todo neste caso, pero nas redes sociais, do centenario desta vecina que foi pintora e foi Carmen Pérez Neu, e simplemente nos pareceu boa idea honrar o centenario e sobre todo a súa obra con a exposición e unha homenaxe, sobre todo porque eu creo, preguntando a moita xente descoñece a obra desta pintora, donde se registra además moitas veces a Ribadavia. Entón, era simplemente esta proposta que nos registramos como escrito como para que se tuviera en conta por parte do goberno. Algo para o pleno, bueno, perfecto. Pois nós como goberno non temos ningún inconveniente, non sei se o grupo ten algún inconveniente. No, ao contrario, tamén con coñecemento por as redes sociais, a leva de dirigir ao portavoz de Rebelión Común e a min, un arquitecto de Ribadavia, que está en Madrid, para que sea conocida máis. Vale, pois entendo que, bueno, que os acordos que se piden habrá que facerlo xa por parte da nova corporación, porque entendo que a mellor ahora non dá tempo con moitas cuestións que temos todos claros, non? Que van a acontecer e que vamos a estar bastante ocupados.
entón, que se recolla como unha declaración institucional de levar a cabo, e nos parece... Non sei se hai outra moción ou outra cuestión. Non sei se tedes alguna moción de urxencia ou algo que... Entendo que non. E pasamos entón ao tema de rogos e preguntas. Neste caso, Manuel, dice anunciar... Simplemente decir catro cousas, non? Porque la que espero estar neste escenario na próxima legislatura, solo sabemos decir, pero bueno, todo este desconocimiento é fácil de que quede por aquí. Agradecer a todas as persoas que me apoyaron para que fuera concedido nesta legislatura, que seguirán contando conmigo e que vaya ubicado en outras siglas. Un placer enorme haber traballado co goberno, cos concelleiros que se van, o seu portavoz. Esperemos que se temos a oportunidade de poder esta altura, que non será fácil. E tamén disculpar se a calquera de nós, pois, os que estades en frente, pois, sin ninguna mala intención, pois, seguro sigue ofendido por alguna declaración miña. Espero tamén a hacer su pelo barroso, que despois de muitos anos, pois, vai ser difícil de que chegue o nombre fuerte. E a María tamén por a súa actividade, que ojalá non me recordase, se podía arreglar. Pero bueno, a pesar de toda a xuventude, hai que tener valor, que se un bom traballo, dedicarse moito tempo, e bueno, foi un placer estar con todos vos. Nada, gracias. Gracias. Brais? Teño varios rogos. Sí. Primeiro é, se mal non entendí, ten unha convocatoria para o pleno do uso de pleno das mesas federais. Non sei se coincidiu, porque a Conselleira de Cultura me mandou unha mensaxe de que coincidiu mellor coa presentación en Ourense da Cera do Viño. La presentación es a las 11 y el pleno es a las 11. Claro, pregaría como rogo que se poña máis tarde o pleno para darle oportunidade a todo o mundo a participar. Creo que non hai problema. Claro. Non sei se hai algunha cuestión legal que... Hai unha secretario de Sevilla, non? Ou hai máis días que se dice? Máis días non... Bueno, Alguna se está, non hai problema, se nos parece... o rogo era ese. O rogo... Está digo, xa. Sí, Claro, non é xa unha. Vale. No, sí, pero María vai, pero hai fora. No, yo tengo que entender, por eso digo rogo. Vale. Vale, así é o Eu fago rogo porque tiña que entender. No, digo porque preguntaba. Ben. Ben, despois do desgraciado incendio da Chabasqueira, eu rogaría se revisara o seguro que existe das termas de Presigueiro, máis que nada para prever o que pueda pasar se está desgraciado os incendios ou tuviéramos que sufrir nós dentro do noso municipio. Este sería o segundo rogo, ademais o levo aquí en pleno porque remata a legislatura e este portavoz, que tamén é membro do Tratado de Presigueiro, ainda non foi convocado, por tanto teño que traer aquí a este pleno. Ademais, reiteramos un pouco o rogo que se fixo nas comisións informativas respecto ás vagas de taxi, as vagas de autónomos, algún veciño, algún pequeno negocio que tuvo residentes no negocio, tuveron esa queixa de que querían un taxi e non puderon. A maior
da nosa veciñanza. Isa, porque hoxe é o último pleno ordinario da legislatura, agradecer aos que recibiron o bo criterio e o trato de propostas de futuro común, que intentaron, cando menos, integrar e levar a cabo. Agradecer tamén aos que nos axudaron, veciños e veciñas, na labor ardua moitas veces, outras veces gustosa e satisfactoria para representar a veciños e veciñas, e que teño que reconocer que moitas veces os veciños non son conscientes da dificultade e da complexidade de representar a ciudadanía. O digo como reflexión xeral, non son miñas, eu tiñen bastante axuda e me foi grato, pero hai momentos onde un fai un traballo que leva a boa intención e moitas veces ou non ten repercusión ou de encima pode ser mal interpretado. Pedir desculpas a quen así se sentira, agraviado polas nosas iniciativas e propostas, pero toda a intención e toda a moción foi sempre co objetivo de conseguir mellorar a área e conseguir o ben común para todo o mundo. E por último, tamén agradecer o trato recibido de moitos e moitas concelleiras. Teño que dicilo porque eu son así e non podo xeralizarlo a toda a populación, pero sí a moitos e moitas. Quero agradecer tamén e tamén agradecer aos saíntes e dar as grazas enorme ao povo da Ribadavia, porque, como dixen, moitas veces é ingrata a representación cidadá e, moitas veces non compensa nos cómputos. A pesar local, o amor que lle temos ao povo de Ribadavia e ao municipio creo que nos mantén na maioría dos casos xa. Sin moitas gracias. César. Ben, poucas cosas teño que dicir, simplemente aproveitar xa que estamos facendo este remate, digamos, da legislatura, aproveitar para agradecer o traballo de todos os membros da corporación, agradecer o traballo principalmente, neste caso, de Javier que marcha e, por suposto, teño que dicir principalmente do meu compañeiro Celso, que leva media vida dedicado a servir aos veciños e veciñas de Ribadavia, e eu creo que merece ese reconhecemento. E neste sentido, pois, nada, decir que agardamos que unha nova corporación continue a representar con dignidade os intereses da veciñanza do mundo. Moi ben, gracias. Javier, queres tirar? Ben, eu quero dar as gracias a toda a corporación, quero dar as gracias a todos os concelleiros que pasaron por aquí dende o 2003 a toda agora, aqueles todos os grupos que en algún momento pois apoiaron pois as medidas e os presupostos deste Concello, porque como de 16 nunca Ribadavia, ni eu penso que nunca da democracia, de unha maioría absoluta, pois a verdade é que sempre esta corporación se tuvo que caracterizar por o diálogo e sobre todo por a negociación. Por lo tanto, eu recordo para todos o agradecemento para todos os compañeiros, en especial pois Patino, que foi na primeira legislatura, que entramos con moita ilusión, e ele era un concelleiro pois singular, porque era unha palabra singular, diferente, alegre, e polo tanto, tal, e depois para todos os funcionarios, en especial pois para Rafa, porque para Rafa pois foi o que me enseñou prácticamente todo. O seguinte concelleiro de Facenda lle recomendo pois que siga as súas líneas, porque levará o Concello a bo porto, e desexo pois a nova corporación que entre, pois que siga traballando con dedicación, con ilusión, porque ao fin e ao cabo nós que queremos seguir vivindo e que queremos esta vila, pois será bo para todos. Por tanto, gracias a todos. Gracias, Javier. Eu sí que quería agradecer, eu sí quero agradecer a labor de todos, sin exclusión, porque todos, dende logo, fan o traballo. Eu, eso sí que sempre o digo na rúa, nadie pode decir que eu, como alcalde, nunca dixera que un concelleiro de traballo ou que un concelleiro está aquí moitas veces a disputa política é unha cousa e despois o que é o día a día aquí é moi diferente. Por lo tanto, eu traslado, e se alguén non entendeu, que entenda, porque para eso temos as cámaras e o pode escoitar todo o mundo, a labor de concelleiro e concelleira é moi
importante e, ademais, todos o sabemos os que estamos aquí a hora de facer unha lista electoral, moitas veces unha cousa é predicar pero outra dar trigo, e, por tanto, a labor de todos é espectacular, porque aquí nin os que temos a ventaxa de dedicarnos a isto tendo unha dedicación, temos, dende logo, unha dedicación fora do común, eso sempre caracterizou este concello, a austeridade e sensatez, e a maioría dos concelleiros, o 90 e tantos % dos concelleiros que pasan por aquí, o fan de forma altruista, deixando de lado a súa familia, deixando moitas veces de lado o seu traballo e deixando de lado pois moitas cousas que a todos nos costan moito sacrificio. Isto é así, e é unha realidade que os vecinos tamén teñen que entender e que temos que a veces facer pedagogía, porque o decíamos anteriormente na outra reunión que tivemos, eu decía César, e tamén o comparto, que se todos pensamos que vir para aquí pois se dice desde fora que se poden fazer as cousas pero ninguén quere vir, desde logo isto é máis necesario que a nada, porque alguén sempre ten que regir o concello, sempre ten que regir a vida das persoas para intentar mellorar. Por iso digo que todos os que estamos aquí, seguro que todos temos a mellor das intencións. Esa é a miña forma de ver as cousas, sempre foi e sempre vai a ser. Con respecto a esta corporación, eu teño que decir que, como xa dou bastantes, eu creo que fora de algún rifirrafe que poidera haber en algunha ocasión, eu creo que o gallar todas as corporacións desta provincia foran iguais, o gallar, porque eu teño asistido a moitos plenarios de outros concellos que nada teñen que ver con isto, o aseguro, nin no nivel político, nin no nivel de trato persoal. Aquí recordo que en 4 anos non houve un solo concelleiro nin concelleira que tuvera que ser expulsado, que tuvera que ser chamado a orden de forma abrupta, nin nada que se lle parezca. Por tanto, a miña labor como alcalde, teño que decirlo, que foi boa de facer, boa de desempeñar. En eso teño que agradecer tamén, evidentemente, o trato, desde a discrepancia, obviamente, porque ten que ser así, de a propia oposición ou alternativa de goberno, porque eu creo que máis ben é iso. Sí que quero agradecer, aí tamén teño as miñas, non preferencias, olha, porque eu teño que agradecer a aquelas persoas que non van a estar, pero non se sabe se volverán a estar, porque Celso xa estuvo aquí e xa deixou de estar, e todo se pode dar. O digo, é que iba a decir eso, iba a decir que ninguén se descape, que nada se pode dar por feito en política, nada. E moitas veces, pois, ao mellor pensamos que ocupamos un número que si vamos a salir, e a veces non salimos, e ocupamos outro que pensamos que non vamos a salir, e cando nos dicen os vecinos que temos que vir, pois botamos as mans a cabeza. Pero fora deso, eu dende logo a Celso, ao marxen de moitas trifulcas que vamos tido dialécticas durante estes anos, sobre todo cando era portavoz tamén, dende logo só teño que ter palabras de agradecemento porque foi un concelleiro traballador e que lle quera este povo, pois, por cuestións de tal, seguro que máis que, ou incluso máis tanto como os que estamos aquí. Eso tamén é agradecer, e o Partido Popular tamén o vai votar en falta, de eso estou convencido. Digo porque é unha persona con unha capacidade de traballo tenaz que calquer grupo gustaría ter no seu propio grupo, porque sempre hai que facer ese traballo, e algúns o sabemos. Fora deso, como decía, hai compañeiros que poden estar ou se poden ir e poden volver. Eu teño unha compañeira que é o que penso que pode pasar e é o que eu desexo, porque algúns, dende logo, a nosa vida municipal ten caducidade, eu digo tamén así, eu sempre dixo, ten caducidade, e ten que ser así, e de
detrás de nós, pois sempre ten que vir xente, que o mellor neste momento non vai a estar por o que sexa, pero sí que pode vir a estar. María é unha concelleira que tamén merece todo o meu respeto, porque ademais de ser a miña compañeira, foi a persona que eu elexín para levar unha tarefa moi complicada como a cultura neste concello, porque sabemos que non é grata, como decía Brais, non é nada grata, porque te matas a traballar e nunca é todo o bo que quixeran os vecinos, e pensamos que por aí fora atan cans con longanizas, o digo así, o digo con moita claridade, e creo que no Concello de Vilares se fan as cousas bastante ben, non digo por este goberno, digo por moitos gobernos que pasaron por aquí. Pero, dende logo, María, a pesar da súa xuventude, chegou aquí desde o primeiro minuto e colleu o toro polos cornos, e o meu agradecemento, dende logo, é pleno, e sabe a cara do meu pensamento respecto a él. Bueno, con Javier xa non podo dicir outras cousas que non sei se é que eu cheguei con él, e, por tanto, tiñame que ir con él. Él o sabe o que eu penso, pero Javier, eu creo que, igual que Celso, igual que decía de Celso, que é un compañero de outro grupo, pues Javier, eu creo que 16 anos no goberno, 16 anos de paz, digamos, desde o punto de vista presupuestario, eu creo que iso é moi importante para un concello. Pero Javier non só foi iso. Javier foi portavoz do goberno, Javier fixo moitas cousas ben por este concello. Non vou agora ponerme iso porque podía desinterpretar que é unha cuestión política, pero non, é unha cuestión personal. Eu creo que Javier é un gran concelleiro. Eu entendo a súa marcha, a entendo tamén, desde o punto personal, sei o que é estar aquí. E só teño palabras de agradecemento para ele, porque ademais de ser un gran concelleiro, é unha grandísima persona. E iso sabemos todos os que estamos. Non o comparto, os detalles, pero iso é distinto. E, bueno, en definitiva, pois, eso, agradecerlle a todos o traballo, e seguro que os que vamos a estar aquí, independentemente das responsabilidades que teñamos, cada quen, pois o vamos a seguir facendo con a mesma pasión e con a mesma gana de traballar por o povo que fixemos hasta agora. E eu, para rematar, eu sí que teño que dicir que a miña forma de ser, dende logo, xa sabedes como é, eu sou unha persona vehemente, non vou a cambiar agora a miña forma de ser, pero creo que dentro deso eu sempre procurei ser respetuoso con todos, é o que decía antes, o plenario, nunca houve que facer nunca tivemos grandes críticos, se sabe de Celso, porque deu aquí moito tempo que se deron situacións moito máis grandes neste plenario, antes de estar nós e despois, e creo que había, pois, bastante máis tensión que hai hoxe, e creo que iso tamén se foi moderando, se foi aprendendo, e creo que tamén é parte de moitas cousas que ahora non teño a caso, pero que quero agradecer por parte de todos. Eu, se en algún momento alguén pois pudo pensar ou se sentiu ofendido por as miñas actuacións en algún momento, como alcalde, pois o sinto e pido disculpas porque nunca, os que me coñecen saben que eu nunca teño mala intención, eu sei que teño demencia e que a miña forma de ser é como. E me gustaría tamén agradecer a outra persona que supongo que non vai a despedir, que é Xacobi, non está presente, pero tamén creo que quede tamén como agradecemento, porque tamén foi un concelleiro que creo que dentro da xuventude, sabedes que eu teño dito moitas veces neste plenario, que foi unha persona razonable que argumentaba para mí moi ben, e que é unha persona que eu creo que honestamente tamén o seu grupo pois tamén vai votar ben, pero bueno, cada un evidentemente é responsable do que estime convite. Por tanto, rematada esta legislatura, esperando os plenos que son extraordinarios, esperemos que non teñamos que ter unha pois iba a decir ahora que é lógico que as persoas que
se despiden, ou que se supón que se despiden, non vai a se casaron, pois que se queren decir algo que para les digan. Bueno, vou falar de unha ayuda que falo chiquinho. Sí. Xa falei. Ai, se foi, pues, Ele é o portavoz. Falas ti que eres un máis velho. eu simplemente teño que dicir que non levo ningún enemigo a política, simplemente é contigo. É que definido os intereses de Rivadavia con moito cariño, con moito interés, porque eu quero que o pueblo, e quero que o meu pueblo vai a falcarte. E desde logo, teño que dicir que non levo ningún rencor hacia nadie, espero que nadie o leve tampouco hacia mí, que foi un honor representar os intereses de Rivadavia e representar os vecinos de Rivadavia. Moitas gracias. As palabras do Celso son reales e convencidos. Marina, quer decir algo? Eu creo que concordo con todos en que na boa sintonía doy as gracias a todos os compañeros do pleno porque sempre que tuve que acudir a alguén me tendrán un amor para todo. Incluso xente que levaba aquí bastante tempo me axudou en todo. Agradecer sobre todo o que decía Javi, os traballadores de aquí que son espectaculares en axudar, en colaborar